de algún xeito, algunhas costumbres importantes tamén, como de cousas que nos están chegando hoxe en día ca modernidade, cas cousas novas. Por exemplo, a festa do Samaín. A festa do Samaín, eu de pequeniño a conozo de sempre, e como moita xente de vosotros conocemos a festa do Samaín, que era a festa do deus Samaín, donde facía vir aos mortos para mezclarse, dáballes un día de licencia a todos os mortos para que se mezclaran cos vivos, para que disfrutaran, para que se juntaran. En esta festa do Samaín, que se celebra o 31 de outubro, pois era a festa tamén do fin do verán e o comenzo do inverno, era o comenzo do esmorecer a vida, empezaba a morte do frío, da oscuridade e todo isto. Entón mezclaba a xente morta cos vivos. Entón había uns mortos que eran perversos e malos, que se mezclaban cos vos. Entón a xente se disfrazaba con cousas horrendas para asustar estes mortos malos, para que non fixeran trasnadas ou cousas malas ese día. E daí veñen nos nabos, se vaciaban os nabos, se poñían as velas con figuras horrendas para espantar a todos estes mortos malos. Nosotros, no sitio onde eu nacín e onde vivín moitos anos, no Valadouro, que é na Mariña de Lugo, pois xa facíamos con cabazas, xa se ve que o nabo era máis duro, era máis difícil de traballar, e xa usábamos a cabaza que despois nos ven outra vez, pasados como 50 anos, nos ven dos Estados Unidos que utilizaban a cabaza para facer a mesma festa do Samaín. Nosotros non a conocíamos pola festa do Samaín, nosotros era a festa do 31 de outubro, o Día dos Mortos, pero non sabíamos nin que se chamaba o Samaín. Tamén conocíamos a forma da festa, a forma da súa representación, e non conocíamos o seu significado na forma. Se representaba de unha forma mimética, como se representara tantísimos anos. Tamén se nos había roubado ese significado da festa do Samaín. Curiosamente, por novedad, nos chega dos Estados Unidos de novo a festa como unha novedad increíble, donde se disfrazan dunha forma totalmente grotesca e moitas veces totalmente quixe hortera, e lle chaman a festa do Halloween, que heredaron dos irlandeses. Os irlandeses, cando emigraron hacia os Estados Unidos, pois levaron as súas costumes, normalmente, claro, como é normal, non? E cambiaron os nabos que os irlandeses, como nós, utilizábamos para vaciar, para facer estas figuras grotescas, cambiaron por cabazas, porque era o que había ali nos Estados Unidos. En aqueles Estados Unidos, pois a cabaza era máis blanda de traballar, era moito máis fácil. Se cambiaron polas cabazas, e tamén se facía igual a festa, o primeiro, non? Se introducían as velas, se colocaban as figuras horrendas para espantar os malos espíritus, etc. Agora se converteron nunha festa que incluso eles perderán tamén o significado do que significaba a festa, pero lles quedou unha festa moi lucrativa en diñeiro económico.